Arredor de 200 persoas manifestáronse este mércores en Valga xunto coa CIGA diante da empresa Eurovesa. O motivo da mobilización é reclamar un mellor convenio pro sector do metal. As negociacións están atascadas, segundo advirten dende a CIGA pola mala actitude da patronal. O primeiro motivo de disputa é a subida dos salarios. Puso encima da mesa unha proposta que é irrisoria completamente e unha falta de respeto aos traballadores do sector, no cual, como partida económica, bueno, pois o que nos poñen encima da mesa é un 4,5% de incremento salarial, cando realmente todo o mundo sabe que os IPCs están disparados. O ano pasado foi o 5,7 e iso é inasumible polos traballadores. Os traballadores o que están é asumindo as consecuencias dos costes da carestía de vida e non así as patronales, non? Dende o sindicato tamén piden que as subrogacións sexan dadas ás empresas privadas. Aquí se está dando casos de empresas que teñen que salir cando entra unha nova empresa e vai precarizando constantemente os traballadores que están en ese momento na empresa principal. Nós o que decimos que a subrogación ten que pasar sí ou sí. Outras das súas reclamacións é a reducción de horas anuais. E logo tamén baixar o que serían as xornadas anuales de traballo, que son unha das máis altas de todos os convenios que temos. Nos a media está en 1752 e o convenio do metal a supera ampliamente esta xornada anual, non? Con estas condicións, os traballadores critican que as empresas pidan persoal cualificado, pero que logo teñan os profesionais con malas condicións. Que iso é a propia culpable, a propia SIME e as propias demais patronales do sector, con estes salarios irrisorios e coas condicións de traballo que estamos tendo. É normal que os traballadores cualificados e todo tipo de traballadores queran fuxir dun sector que non ofrece ningún tipo de perspectivas e teñan que emigrar cara a Europa. As movilizacións teñen lugar porque, segundo denuncia a CIGA, a patronal estalles facendo propostas moi por debaixo das súas pretensións. De seguir así, non descartan ir á folga. Sí, nós non a desbotamos. En ningún momento creo que a patronal nos está levando cara a esa situación. Non é algo que obviamente a nadie lle gusta unha folga, pero se a patronal nos leva, nos iremos á folga con así o decidan os traballadores. As movilizacións continuarán nas vindeiras datas, pero por agora sen actuacións concretas. O vindeiro venres terá lugar varias asembleas en vilas como Vilagarcía, Pontevedra e Vigo para establecer as follas de ruta.